Papá, con todo isto non podemos gravar. Mira toda a porcallada que hai. Así non quero gravar, así non fago nada para a comunión. Marcos, recolle todos estes xoguetes que así non podo gravar para a miña comunión. Tranquila, que recolle un segundo. Era un pouco. Uy, que ojito. Xa está. Ola, sou Carla e invito-vos á miña primeira comunión. O 13 de xulio. A misa é ás 12 da mañá na igrexa de Rendal. E despois vamos a comer ao Pazo de Xerlis. Vamos a ir todos en autobús. Espero-vos a todos na miña comunión. Un beso, Carla. She said